Larsa e 10 persoas da Quinta do 33 reúnense cun obxectivo: aportarnos a súa visión de como disfrutar máis da vida. Que as cousas realmente boas sempre están aí. Que camiñen descalzos, que cando non tiña zapatos aprendín o valor da area e da erva. Que respiren pausado, o oxígeno se saborea. E que coman despacio. Que non se queixen moito e que non vale absolutamente para nada. Que rían moito. E se non saben por qué, moito mellor. Que bailen e que canten. E se poden, que canten mentre bailan. As millores cousas da vida non teñen nada que ver co diñeiro. Que antes ou despois sorprenderédemos dicindo: mira que nos complicamos a vida. As cousas boas da vida sempre estarán aí.